A continuación, vai vostede ver unha reportaxe dúas veces seguidas. Tome as notas que precise. Vivendas sociais, casas baratas, vivir no barrio. Miraxes achégase hoxe a paisaxe urbana das cidades galegas. Ola, que tal? Boas tardes dende Vigo. O fondo vese un dos barrios máis poboados do país, Colla. Eliximos hoxe este escenario para presentar un programa no que falaremos de vivendas colectivas e casas baratas, cando se van facer 100 anos da construción dos primeiros barrios pensados para obreiros. Repasaremos a súa historia e escoitaremos algunhas experiencias artísticas que xorden destas zonas urbanas, do seu esplendor, da súa decadencia e, por fin, da súa rexeneración. Isto é Miraxes, hoxe dende Vigo. Este é un dos primeiros barrios de vivendas sociais construído en Galicia, 24 casas no campo de Marte da Coruña. Uns anos antes, en 1911, aprobárase no Congreso a Lei de Habitacións Hixiénicas e Baratas, máis coñecida como a Lei de Casas Baratas. Tentábase con ela aliviar as duras condicións das barriadas obreiras que medraban nas cidades. Na posguerra, Franco crea o Instituto Nacional de Vivenda, un órgano que propoñía pero non executaba a obra. Chegan os anos dos grandes polígonos nas periferias, do novo modelo de vivenda en bloque e tamén da especulación. En xeral, a construción reséntese coa mala calidade dos materiais. Pero, entre tanto cemento, atopamos exemplos interesantes. A unidade número 3 do barrio das Flores, na Coruña, foi deseñada por dous premios nacionais de arquitectura, José Antonio Corrales e Ramón Molezún, un exemplo nos 60 de vanguarda ao servizo dos veciños. Dotaron o barrio de prazas interiores, de corredores tellados, de baixos pro pequeno comercio, todo dentro dun perímetro pechado ao tráfico. Querían humanizar o espazo. Cosa que non se conseguiu, en parte pois porque as infraestructuras máis importantes, colexios, supermercados, guarderías, non se construíron nese intre. Se construíu demasiado lonxe da cidade, a cidade non aportou pois a un transporte público porque non existía, eran momentos de grandes carestías e ao mesmo tempo pois a xente que veo a vivir para aquí pertencían a unha clase social única, co cual acabou convertindo isto en certa medida en un gueto, deixaron que se convertira en un gueto. É o mesmo lle ocorreu a maioría dos polígonos de casas baratas das outras cidades. En Santiago, Vite é un exemplo de decadencia e rexeneración. Luqui Macius chegou de pequeno nos anos 70, coas primeiras familias que ocuparon estas vivendas. Non había servicios públicos, os taxis non te querían traer, non había autobús todavía, entón, claro, vivías no polígono de Vite, que eso estaba, puf, superalonxeado de Santiago. E co paso do tempo e con un traballo da hostia, tanto do movimento veciñal como da coordinadora do barrio de Vite no seu momento, a xente cambiou o sentimento e pasou da mentalidade de polígono á mentalidade de barrio, o barrio de Vite. Luqui Macius ambientou en Vite a súa primeira curtametraxe, Puzzle. Nela conta como é o día a día no seu barrio presente máis nova, a importancia de afrontar a vida en grupo. Pro seu segundo traballo desprazouse a outro importante núcleo de vivendas sociais, Caranza, en Ferrol. Nos 70 construíronse aquí 3.000 vivendas protexidas. Os retrasos burocráticos levaron a 500 familias a ocupar os pisos antes de seren oficialmente concedidos. Nas súas curtas, Luqui Macius implica os veciños, porque sabe que a cultura é o que define un barrio. Poden ter a posibilidade de sair do que é o perímetro do barrio ou non, pero teñen vida por si mesmos. Sí, e é certo que hai moitas cousas que quedan dentro, que realmente non trascenden, e entón eso sí que é unha putada. Pero sí marcan a trayectoria do barrio. Sí. Un deses traballos que sí transcenden e moito é esta animación, 1977, de Peque Varela, a creadora que reside en Londres volveu a Caranza para contar a súa propia historia. Pois a animación ten moito de Caranza, do barrio, xa que onde medrei, xa é o Colexio Público Manuel Mas Díaz, o Instituto, as rúas. Peque Varela recrea os recordos da súa infancia en Caranza, un tempo no que tentaba definir a súa identidade, no que se sente diferente e marxinada polo resto. Porque, ás veces, a rede de apoio que estenden os veciños tamén pode converterse nunha rede de control. Pro
escritor Antón Ribeiro Coello, as casas baratas tamén son o escenario da infancia. No seu caso, un paraíso de portas para fora, colectivo, un universo que recuperou nun libro de relatos. Dous bloques, cinco portais, 50 vivendas, case 200 veciños, todo un mundo. Ainda semellando os barcos de pedra varados nas beiras lendarias da Lagoa de Antela, coa proa ao sur e un vento de soidade na súa concepción urbana. Porque as casas baratas estaban no arrabalde da vila e o seu radio de vida non ia alén dos 50 metros. A lembranza que teño deses anos é unha lembranza de privilexio, porque as casas baratas en Xinzo era un síntoma de modernidade. E de feito, casi todo o mundo que vivía nas casas baratas tiñase desexo europeo de seguir medrando, non? As casas baratas son para miles de persoas a mellor escola da vida. No caso do músico Puto Coque, o barrio de Coia en Vigo é toda unha escola de hip-hop. Os nenos destas vivendas sociais implícanse na cultura do seu barrio. É o mellor xeito de superar un dos problemas que sofren a día de hoxe estas zonas, o envellecemento dos seus veciños. Os máis novos están, pois, chamados a tomar o relevo. Vivendas sociais, casas baratas, vivir no barrio. Miraxes achégase hoxe a paisaxe urbana das cidades galegas. Ola, que tal? Boas tardes dende Vigo. O fondo vese un dos barrios máis poboados do país, Coia. Eliximos hoxe este escenario para presentar un programa no que falaremos de vivendas colectivas e casas baratas, cando se van facer 100 anos da construción dos primeiros barrios pensados para obreiros. Repasaremos a súa historia e escoitaremos algunhas experiencias artísticas que xorden destas zonas urbanas, do seu esplendor, da súa decadencia e, por fin, da súa regeneración. Isto é Miraxes, hoxe dende Vigo. Este é un dos primeiros barrios de vivendas sociais construído en Galicia, 24 casas no campo de Marte da Coruña. Uns anos antes, en 1911, aprobárase no Congreso a Lei de Habitacións Hixiénicas e Baratas, máis coñecida como a Lei de Casas Baratas. Tentábase con ela aliviar as duras condicións das barriadas obreiras que medraban nas cidades. Na posguerra, Franco crea o Instituto Nacional de Vivenda, un órgano que propoñía pero non executaba a obra. Chegan os anos dos grandes polígonos nas periferias, do novo modelo de vivenda en bloque, e tamén da especulación. En xeral, a construción reséntese coa mala calidade dos materiais. Pero, entre tanto cemento, atopamos exemplos interesantes. A unidade número 3 do barrio das Flores, na Coruña, foi deseñada por dous premios nacionais de arquitectura, José Antonio Corrales e Ramón Molezún, un exemplo nos 60 de vanguarda ao servizo dos veciños. Dotaron o barrio de prazas interiores, de corredores tellados, de baixos para o pequeno comercio, todo dentro dun perímetro pechado ao tráfico. Querían humanizar o espazo. Cosa que non se conseguiu, en parte porque as infraestructuras máis importantes, colexios, supermercados, guarderías, non se construíron nese intre. Se construíu demasiado longe da cidade, a cidade non aportou un transporte público porque non existía, eran momentos de grandes carestías, e ao mesmo tempo a xente que veu a vivir para aquí pertencían a unha clase social única, co cual acabou convertindo isto en certa medida en un gueto, deixaron que se convertiera en un gueto. É o mesmo lle ocorreu a maioría dos polígonos de casas baratas das outras cidades. En Santiago, Vite é un exemplo de decadencia e rexeneración. Luqui Macius chegou de pequeno nos anos 70, coas primeiras familias que ocuparon estas vivendas. Non había servicios públicos, os taxis non te querían traer, non había autobús todavía, entón, claro, vivías no polígono de Vite, que eso estaba, puf, superalonxeado de Santiago. E co paso do tempo e con un traballo da hostia, tanto do movimento veciñal como da coordinadora do barrio de Vite no seu momento, a xente cambiou o sentimento e pasou da mentalidade de polígono á mentalidade de barrio, o barrio de Vite. Luqui Macius ambientou en Vite a súa primeira curtametraxe, Puzzle. Nela conta como é o día a día no seu barrio presente máis nova, a importancia de afrontar a vida en grupo. Pro seu segundo traballo desprazouse a outro importante núcleo de vivendas sociais, Caranza, en Ferrol. Nos 70 construíronse aquí 3.000 vivendas protexidas. Os retrasos burocráticos levaron a 500 familias a ocupar os pisos antes de seren oficialmente concedidos.
Nas súas curtas, Luqui Macios implica os veciños, porque sabe que a cultura é o que define un barrio. Poden ter a posibilidade de sair do que é o perímetro do barrio ou non, non? Pero teñen vida por si mesmos. Sí, e é certo que hai moitas cousas que quedan dentro, que realmente non trascenden, e entón eso sí que é unha putada. Pero sí marcan a trayectoria do barrio. Sí. Un deses traballos que sí transcenden e moito é esta animación, 1977, de Peque Varela, a creadora que reside en Londres volveu a Caranza para contar a súa propia historia. Pois a animación ten moito de Caranza, do barrio, xa que onde medrei, xa é o Colexio Público Manuel Mas Díaz, o Instituto, as rúas. Peque Varela recrea os recordos da súa infancia en Caranza, un tempo no que tentaba definir a súa identidade, no que se sente diferente e marxinada polo resto. Porque, ás veces, a rede de apoio que estenden os veciños tamén pode converterse nunha rede de control. Para o escritor Antón Ribeiro Coello, as casas baratas tamén son o escenario da infancia. No seu caso, un paraíso de portas para fora, colectivo, un universo que recuperou nun libro de relatos. Dous bloques, cinco portais, 50 vivendas, case 200 veciños, todo un mundo. Ainda semellando os barcos de pedra varados nas beiras lendarias da Lagoa de Antela, coa súa proa ao sur e un vento de soidade na súa concepción urbana. Porque as casas baratas estaban no arrabalde da vila e o seu radio de vida non ía alén dos 50 metros. A lembranza que teño deses anos é unha lembranza de privilexio, porque as casas baratas en Xinzo era un síntoma de modernidade. E de feito, casi todo o mundo que vivía nas casas baratas tiñase desexo europeo de seguir medrando, non? As casas baratas son, para miles de persoas, a mellor escola da vida. No caso do músico Puto Coque, o barrio de Coia, en Vigo, é toda unha escola de hip-hop. Os nenos destas vivendas sociais implícanse na cultura do seu barrio. É o mellor xeito de superar un dos problemas que sofren a día de hoxe estas zonas, o envellecemento dos seus veciños. Os máis novos están, pois, chamados a tomar o relevo.